Benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia que hoxe se titula Como presentas a túa marca? Conecta co teu público de interese. En primeiro lugar, voulle dar paso a Isabel Balseiro, que é técnica de proxectos da Oficina Económica de Galicia e que vai presentar brevemente os recursos que tedes dispoñibles ás empresas a través desta oficina e logo xa continuará Mar Castro, que é experta en comunicación executiva e marca persoal e que é colaboradora tamén da Oficina Económica de Galicia. Entón, como vos dicía, comezamos con Isabel. Isabel, benvida. Ola, bo día a todos e a todas. Moitas grazas de novo por estar con nós neste webinario de como presentas a túa marca. A Oficina Económica de Galicia foi creada coa idea de ser un punto de contacto único para todas as empresas para facilitar o investimento e o crecemento da Comunidade Autónoma de Galicia. A nosa primeira función é informar, acompañar e asesorar a todas as empresas galegas para que podan aproveitar ao máximo os recursos públicos á súa disposición e tamén mellorar a relación coa administración. Apoiamos e atendemos a persoas emprendedoras que están comezando co seu negocio e tamén a empresas xa instaladas e que queiran innovar, mellorar a súa competitividade, etcétera. Somos un equipo de persoas que informamos sobre os programas de financiamento, axudas non só do IGAPE, senón tamén de outros organismos, como por exemplo consellerías, diputacións, concellos, etc. E tamén contamos cun equipo colaborador de persoas que son diferentes profesionais especializados en diferentes ámbitos, como por exemplo a innovación, a enerxía, a implantación industrial, etc., que ofrecen un servizo gratuito máis alá de todos os apoios públicos que temos aquí. En resumo, a Oficina Económica de Galicia é unha iniciativa pensada para facer accesible o investimento e o crecemento empresarial en Galicia e adicámonos a conectar a todas as empresas con recursos axeitados e tamén a adaptarnos ás súas necesidades. Animámosvos a que visitedes a nosa página web oficinaeconomicagalicia.xunta.gal e podedes facernos chegar as vosas propostas a través do noso correo electrónico oficinaeconomicagalicia@xunta.gal ou tamén poñervos en contacto con nós a través do teléfono 981 51 51. Se máis, deixovos con Mar Castro, experta en comunicación executiva e marca persoal e colaboradora da Oficina Económica. Gracias, Isabel. Muchas gracias. Bueno, pues antes de compartir la presentación, comentaros que evidentemente, por supuesto, que os invitamos a que hagáis esas vuestras propuestas, vuestras consultas, y yo os invito particularmente a que formuléis a través del chat todas las dudas que tengáis. Vamos a hablar de cómo presentar una marca, vamos a desglosar cuando pensamos en marca, ¿qué pensamos? ¿En marca personal, en marca comercial? En ambas. Bien, pues vamos a hacer un poco un recorrido intenso, un recorrido completo, es decir, aunque creáis que es un webinar corto, vamos a dar claves o vamos a tratar muchos temas que os van a facilitar y ayudar cómo presentar esa marca vuestra marca personal y también cómo presentar vuestros proyectos o vuestros emprendimientos o vuestras empresas también, porque ambas son válidas. Entonces, es importante que tengamos claro, yo iba mirando por aquí los asistentes que estáis ahí conectados y mire, marcas personales, algunos de vosotros seríais más localizables, otros menos. ¿Por qué? Porque una marca personal es el nombre por el que te conocen y te reconocen, tanto en un entorno físico como en un entorno virtual. Entonces, una vez que tenemos claro cuál es nuestra marca personal, que empezamos por ahí. Antes de presentar una marca personal, tenemos que saber cómo se nos conoce, cómo se nos reconoce y, por supuesto, que se nos escoja, que se nos elija, ¿no? Con lo cual es recomendable, y en vuestros casos es lo que os voy a comentar, que seleccionéis. Yo recomiendo dos palabras. Hay mucha gente que quiere seguir con su nombre completo, sus dos apellidos. Podéis hacerlo, indudablemente, pero las personas tenemos una memoria corta, una memoria breve. Se nos olvidan rápidamente. Tenemos mucha información que almacenar y se nos olvida rápidamente todo. Con lo cual, tenemos que facilitar a nuestro target, a nuestra audiencia, cómo queremos que nos llamen o cómo queremos que nos localicen o que nos encuentren fácilmente.
fácilmente, ¿no? Con lo cual, la recomendación es que la primera palabra sea un nombre que puede ser el nombre completo, abreviado o incluso un apodo también, y la segunda palabra un apellido que no tiene por qué ser, en mi caso es el primero, pero no tiene por qué ser así. Puede ser un segundo apellido e incluso puede ser un apellido por el que se conoce a vuestra familia. Claro, ¿por qué elijo un apellido u otro? Pues depende, porque yo trabajo en una localidad, mi clientela está en esa localidad y aunque yo me apellido de una manera, a mí se me conoce por el apellido de mi abuelo, de mi bisabuelo, pues fantástico, puedo utilizarlo. Ahora, si mi audiencia es mucho más diversa, pues lógicamente quiero uno de mis apellidos. Esto no va de escoger si padre o madre, esto va de cómo te sientes tú y con qué te identificas, ¿no? Yo tengo un apellido gallego, un apellido de Salamanca, escogí un galego por razones obvias, ¿no? Entonces, a mí me gusta Mar Castro y yo os invito, lo primero ya, antes de que empecemos con la presentación, que una vez que tengáis claro por qué nombre queréis ser reconocidos y queréis ser conocidos, que lo llevéis, pues para empezar aquí, ¿cómo os conectáis a Zoom? Porque ahí también estáis gestionando vuestra marca personal, porque todo esto que estamos viendo ayuda a la gestión de la marca personal, a una gestión cercana, humana, auténtica, una gestión efectiva, una gestión memorable, una gestión coherente. Entonces, eso os lo dejo ahí. Otra recomendación es que hagáis combinaciones, porque hay personas que tenéis dos nombres, hagáis combinaciones, nombres y apellidos, y una vez que tenéis todas las posibles combinaciones, ¿cuál os resuena más? ¿Cuál sentís que os describe? Pues esa es vuestra marca personal, que no tiene nada que ver con vuestro nombre completo, que eso va a dónde? Pues va a contratos y va a mucho tipo a portadas de libros, a muchas zonas muy localizadas donde sí tendría que ser ese nombre completo, pero en un contexto profesional yo os recomiendo que utilicéis esa marca personal. Así que sin más, porque yo os puedo contar muchas cosas, vamos a ver un poco, estamos viendo aquí el título, ya lo ha comentado Andrea, cómo presentas a tu marca. Andrea, si se me escapa algún comentario, algo del chat, por favor, porque tengo como muchas pantallas abiertas, por favor tú me la comentas. Yo os invito que a medida que voy hablando, si os surgen dudas, podéis escribir y yo encantadísimo os respondo absolutamente a todo. Si se me escapa alguna pregunta, tengo a Andrea ahí, que es muy efectiva y ya me la recuerda. Sin más, os decía que vamos a presentar una marca personal y vamos a presentar la marca comercial, porque en mi caso concreto yo soy una marca personal profesional. Yo soy una profesional que mi marca coincide con el nombre que utilizo fuera del ambiente profesional. ¿Qué pasa? Que hay personas que tienen su marca personal, porque ojo, todas las personas tenemos una marca personal. Hay gente que dice, yo esto de la marca personal, va, ni caso, la marca personal la tenemos, la huella la dejamos siempre, en lo que hacemos, en lo que no hacemos, en lo que decimos, en lo que no decimos, en cómo lo decimos y de muchas otras formas. Podrá ser más fan o menos de que dejas una huella, pero la dejas siempre, te gustará o no. Entonces, ya que dejamos una huella, por favor, cada una de las personas que estamos aquí, vamos a controlar qué huella queremos dejar, algo que nos retrate fielmente. Es decir, la coherencia y la autenticidad son dos valores y dos características que deberíamos llevar en el ADN, porque eso es fundamental. Entonces, vamos a ver cómo presentamos una marca personal, es decir, vamos a ver cómo nos presentamos cada una de las personas que estamos aquí como personas o como profesionales independientes, y también hay personas que tienen una empresa, un emprendimiento con otra marca, que yo le llamo ahí la marca comercial, y tiene una forma distinta. Vale, Iria suele decir mi nombre, el nombre de mi empresa en videollamadas. Bueno, ojo, pero Iria, fíjate, en este caso concreto, gracias Iria por cuestionarlo, Iria utiliza una marca mezclada, es decir, y aparte tú en videollamadas en el mundo profesional distintos. No, Iria, tienes que tener, tú puedes ser Iria Galigonders, perdona si lo pronuncio mal, y tienes que ser eso en tus videollamadas, en el mundo profesional, en la biografía, en el perfil de LinkedIn, cómo te presentas en muchos entornos profesionales. Lo que no puedes hacer es desdoblar. ¿Por qué? Porque entonces lo que me estás diciendo es que estás gestionando dos marcas personales distintas. Tú, ese nombre que pones ahí vale perfectamente como marca personal, aunque lleve el nombre de tu empresa. Es una fórmula también, no es habitual, pero también es válido, por supuesto que sí. Vale, primero la presentación de la marca personal. Y en una presentación de la marca personal ya tengo aquí absolutamente, vamos a hacer un elevator pitch. ¿Por qué pongo palabras inglesas cuando yo soy encantada, Iria? Yo soy muy fan del español, bueno, porque tenemos el mejor idioma del mundo, el segundo más hablado del planeta, no tenemos en cuenta el chino, después del inglés, claro, tenemos un idioma que tenemos que poner en valor, por supuesto que tenemos otro idioma maravilloso que é o galego, pero sei que hai xente que non o fala, co cal a presentación vai en galego, sabedes que eu falo galego perfectamente, pero pásome o español tamén de cara a esas persoas que ao mellor non entenden tan ben, ¿no? Entonces, importante,
Aquí se presenta otra persona, ahora te leo, Iria, Proyecto Rincón dos Sentidos. Aquí tenemos un ejemplo, Iria Rúa, su marca personal, o Rincón dos Sentidos a marca comercial. Entonces, vamos a ver qué información damos en un elevator pitch. Os decía que está en inglés porque quiero que os suenen conceptos que os van a pedir cuando vayáis a encuentros de networking, donde os digan, oye, ¿cuál es tu elevator pitch? Y que no quiero que os quedéis como diciendo, ¿qué me pregunta este hombre? El elevator pitch, el elevator speech, sí, por mí podemos, no, se puedo hablar en galego, pues sigo en galego sin problema ningún, ¿eh? Pero sei que hai xente que non, así que, pois veña, sigo galego. Entonces, o elevator pitch, por favor, é eso que os define, os describe, os presenta ante os demais, os presenta profesionalmente, ollo, non personalmente, non? Entonces, imos aquí, a ver que lle pasa. Isto é unha metodoloxía que propoño eu, e ten 5 puntos. O primeiro punto é quen eres e que fas. Quen és e que fas. Ti eres, eu son Mar Castro. O eres é a marca persoal. Esas dúas palabras que te presentan ante o mundo profesional. Entonces, son Mar Castro, que fago? Bueno, xa o dixo cando me presentou Andrea e tamén o dixo Isabel, son asesora internacional en comunicación executiva e marca persoal. Asesora internacional porque traballo con persoas de habla hispana, tanto toda España como Latinoamérica. Entón, por eso digo internacional. Comunicación executiva, por qué? Porque traballo coas persoas, non fago comunicación corporativa. Eu traballo coas persoas e como melloran esa comunicación as persoas, nunca as súas marcas, nunca as súas empresas. E marca persoal porque é a huella, a pegada que deixamos nos demás. Co cal, o primeiro, vedes que é importante que saibades cal é a vosa marca persoal. Quen eres e que fas? Son Mar Castro, miña marca personal, fago isto. A quen te dirixes? Quen é a túa audiencia? Quen é o teu público de interés? Bueno, pois eu digo que eu me dirixo a profesionais, a persoas directivas, empresarias, emprendedoras de habla hispana. Ese é o meu target. Tedes que saber cal é o voso target. Eso tamén é importantísimo que o teñades claro. E ademais é importantísimo que o teñades clarísimo e canto máis desminuzado, concreto, puntualizado, millor. Porque se sabemos moi ben quen o teu target, que edad ten, que falla, que se adican, que traballo, cales son as súas, se ten familia ou non, se lle gusta viaxar, o seu ocio, que pensa, que sente, que lee, todo eso que nos permite crear mensaxes axeitados e personalizados, mensaxes que lle encaixen. Por eso é moi importantísimo que vos teñades moi claro a que vos dirixides. Logo, todo o mundo ten un problema, unha necesidade ou un interés. Co cal, que problema, necesidade ou interés satisfaces ti como marca persoal ou ti como marca comercial? É importante que ti lle digas a xente que faz, eu digo que axuda a xenerar confianza coa comunicación, en páxinas web, en publicacións, en encontros, en reunións, a través dunha pantalla e tamén presencialmente. Hai que dicirlle a xente que é o que faz. É importantísimo que teña claro, temos moito costume de decir o cargo. Eu son a COD, eu son a xerente de, eu son a directora XD, non? Porque a xente coñece esas palabras, pero non ten idea exactamente de que funcións engloban esas palabras ou ese cargo. Co cal, dicide a xente, por favor, que podedes facer por ela. Isto é fundamental para que os elixa. Porque, pois teño que preparar unha presentación. Mar Castro, porque saben que eu axudo a preparar presentacións. Ou teño que crear outra persoa. Entonces, é importantísimo que teñan claro que podedes facer por eles. Logo tamén, que te singulariza, cal é a túa proposta de valor. É importantísimo que digas que faz e como faz distinto, porque és distinta, non? É importante que ti eso o teñas moi claro e, sobre todo, que o traslades aos demais. Que te fai distinto a túa experiencia con centos de persoas. Eu, particularmente, non son partidaria de decir que levo entrevistadas a 2.784 persoas, porque me parece que, bueno, que é un pouco exagerado. Centos de persoas, moitos centos, que é suficiente, porque eso demuestra a miña experiencia e tamén o que logras, que ganes seguridades, que ganes confianza, que traslades mensaxes de excelencia, que consigas xestionar unha marca persoal memorable. Todo eso son propostas de valor. E tamén, por último, quedanos o CTA, o Call to Action, que tamén é outro término que quero que coñezcades porque se utiliza moitísimo no mundo dos negocios, que é a chamada a acción. Que é unha chamada a acción? Vale? Que ti lle digas a xente, oye, falamos, escríbeme, visita a miña página web, entra no meu Instagram, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, facilítalle, por favor, a xente
como pode contactar contigo a través do LinkedIn, por exemplo. Eu sempre recomendo que cando nos presentamos, cando facemos o elevator pitch, que lle digamos a xente tamén a nosa marca personal un par de veces. Non é necesario que empecemos dicindo hola, son Mar Castro, son asesora internacional, non. Eu moitas veces empezo, queres falar en público? Queres disfrutar falando en público? Eu sei que a resposta vai ser que sí. Ok, pois eu te axudo. Eu podo axudarte. Podo facer que te sintas cómodo e que fagas unha presentación moi boa, unha presentación excelente na que ti te sintas a gusto e que te sintas sobre todo orgulloso de haberla feito. Entonces, é importante estas cousas. Así que, non sei se temos aquí máis dúdas, que eu xa vin estas dúas, non vexo máis. Aquí temos estes 5 puntos, que en ese que faz, a quen te dirixes, que solucionas, a túa proposta de valor e, por último, chamada a acción. E como podemos empezar esta presentación? Cunha cita épica, cunha afirmación, pero unha afirmación. Imaginades que eu son da industria farmacéutica e digo fumar é bo pa salud. Meu Deus, como vai ser bo pa salud? É unha forma que teño, é unha fórmula, mellor dicho, que teño, para que? Para atrapar a vosa atención, para que esteades atentos do que os vou contar. Pois non sei como vais justificar iso, pero bueno, é unha afirmación contundente, unha afirmación que choca moitísimo, pero a xente quere saber por que a dis, non? Tamén pode ser cunha pregunta, pode ser cunha anécdota, cunha pequena historia. Non é necesario empezar, hola, bos días, son tal. Non, evidentemente a marca persoal hai que decila ao longo da túa presentación, pero non é necesario que vaya ao principio. E si que é bo que arremates ao final, non? Podes localizar, escríbeme por LinkedIn ou vémonos en LinkedIn, recórdame, podes atopar por Mar Castro. Vedes tamén a coherencia que hai, que a vosa marca persoal va a todas partes. Cando digo todas partes é como me presento, é o miño perfil, o meu titular en LinkedIn, é como firmo o meu correo electrónico, etcétera, etcétera, etcétera. Venga, xa temos isto e ahora vámonos aos puntos todos que temos que decir, puntos mínimos que temos que decir para presentar o noso negocio, para presentar o noso proxecto, o noso emprendemento ou a nosa empresa, vale igual, a marca comercial engloba todo eso. Entón, imos ver esos puntos. O primeiro é o equipo. O equipo que compoñe esa marca comercial, esa empresa. Bueno, pois preséntome eu, por eso empezamos falando do elevator pitch, porque voume presentar. Nese caso, a miña presentación sería moi breviña, quen eu, quen son, que fago. É unha palabra, unha frase curta que xustifique porque eu sou unha persoa que pode desenrolar este proxecto, que pode leválo a bon porto, porque sou a persoa indicada para traballar nesto ou para ofrecerte este produto ou este servizo, ¿no? Porque o que temos claro é que todo o mundo ofrece un produto ou un servizo. Entonces é importante porque ter un alias ou un mote, vale, tamén valdría Sara, sí que vale, un alias, a primeira palabra pode ser máis, bueno, un alias, un mote, un apodo, sempre e cuando, a única condición que eu sempre digo, que non induzca a mofa, a risa, o que se poda malinterpretar. Nesos casos non xo recomendo, pero se non, por suposto que sí. Ti tes que ver, cando tú teñas escrita a túa marca persoal, Sara, cando teñas todas as opcións, tes que ver, esa son eu. Se a túa resposta é sí, sen dúbidas, é moi rápido, entonces esa é a túa marca, sen lugar a dúbidas. Bueno, sí, non me disgusta, no, dalle unha volta, cal sería a túa marca? Digo a ti ou calquera persoa, Entonces, volvo a isto, preséntome, cando eu presento a miña marca comercial, non fago un elevator pitch completo como fixen antes, Eu fago un elevator de son Mar Castro, son asesora internacional, ou se me interesa que sepan algún coñecemento, algunha experiencia que en meu target, o digo moi rapidamente, porque teñome que presentar eu e teño que presentar o meu equipo, co cal é importante. Erros que veo cando presento o meu equipo. Bueno, cando eu participo en moitos programas que se presentan proxectos de varias persoas e de repente a primeira persoa que fala, eu son Mar Castro, vou poñer o meu exemplo, E aquí temos a Lucía, a Pepe e a Luís. Se eu son Mar Castro, marca persoal, Lucía, Pepe e Luís tamén teñen unha marca persoal, así que, por favor, presentamos a Lucía, Pepe e a Luís coa súa marca persoal. Eso sempre. Aquí podedes contar como os coñecedes, a motivación que tedes para crear xuntos ou cando habedes creado este proxecto, cando creastedes este proxecto xuntos, por que foi, con que obxectivo, que os uniu, o propósito, o fin, bueno, o que queirades, Entón, é importante aquí que quede moi claro quen é o equipo. E é importante aquí que quede claro tamén se se pode rapidamente algunha palabriña, unha, dúas, tres, que xustifiquen porque ese equipo conformamos este proxecto. Por que? Porque aunamos ou unimos distintas especialidades e todas esas especialidades son óptimas e maravillosas para este proxecto. Estamos as persoas que temos que estar e temos o coñecemento entre todos que temos que ter para sacalo adiante, ou para que sexa un proxecto xa exitoso de por sí. Entón, presentamos o noso equipo, importantísimo, xa estamos niso. Por favor, hai que preguntar ao resto do equipo como
como te presento, porque claro, nun contexto persoal, nun contexto de traballo, ti non chamas a xente pola súa marca persoal. Eu vos vou contar aquí unha confidencia. A mí, no ámbito persoal, familiar de amigos, teño como 5 nombres distintos. Maricita, Marcita, María, chámame de moitas formas distintas. Entón, cando ides presentar un equipo, preguntadelle antes, como vos presento? Porque o mellor estades acostumbrados a un apodo que un apodo só para vos, ou só nun ambiente moi de confianza. Entón, preguntadelle ao vosso equipo como lles presentades. Isto é importante para que haya esa coherencia tamén. Imos á segunda parte. Dixen antes, e isto tamén se leva a un ámbito comercial, dixen antes que todas as persoas, temos un problema, unha necesidade ou un interés. Entón, que problema, necesidade ou interés satisface o teu proxecto ou satisface a túa marca? Dame igual. Entón, aquí o que podes decir que problema ti detectaches no mercado. Eu me acordo un problema, que me acordo cando, bueno, unha vez estábamos creando cun grupo de xente universos azuis, ¿no? E decíamos que non había un sitio onde se puidera levar as mascotas a que ti as bañes, non que alguén as bañes, sino un sitio como autoservicio, lavado de coches, no lavado de mascotas, ¿no? Entonces, como detectaches? Porque teño mascotas e porque o intentei moitísimas veces, co cal aquí temos un exemplo de que vamos detectando, logo, lóxicamente, de detectar isto, ímonos a internet e buscamos se existen, se non existen, se existen, con que características, con que frecuencia, onde están localizadas, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, que nos temos que facer moitas preguntas, ¿no? Neste caso, a necesidade, o problema, o interés, di como as descubriches, conta ou cunha historia, como descubriches, como contei agora con xente que ten mascotas, tamén se foi fruto dunha experiencia miña, pois a descubrir porque eu mismo necesitaba e non atopaba, ou atopaba este produto, este servicio, pero atopaba moi lejos, ou moi lonxe, ou atopaba en modalidade presencial, pero non en modalidade virtual. Entón, é importante que vexamos isto, ¿no? E tamén, cantas persoas, a cantas empresas vense afectadas por isto, por esta necesidade, por este problema sin resolver ou por este interés que demandan a solución e que non a ten. Entón, é unha fórmula tamén para que a xente entenda por que estades aí, por que tedes ou por que tes esa marca aí, por que tes ese proxecto aí, ese emprendemento ou esa empresa aí e que resolve o importante que é, o novedoso que é ou a necesidade que facía, ¿no? Que tamén é importante. Decíamos que todo o mundo resuelve, todo o mundo vende ou un produto ou un servizo. É o que ofrecemos, un produto ou un servizo. Entonces, neste caso, estamos ofrecendo servizos. Outras persoas venden ou ofrecen produtos. Entonces, o teu produto, o teu servicio, que necesidade, que interés satisface, por qué, cales son esas características, cales son os seus valores principales, cales son as súas fortalezas, cal é a súa singularidade. Mira, hace un rato estaba asesorando precisamente no programa de IGAP, estaba asesorando a unha empresa que me decía, Mar, es que nós somos moi flexibles. Bueno, pois iso é algo moi importante, é algo da túa proposta de valor que tamén o tens que decir que aquí te adaptas aos horarios, te adaptas a necesidades, te adaptas ao teu produto, ao teu servicio, o que sexa, ¿no? Pero vosotros primeiro tedes que tener moi claro, cada persoa que está de aí tedes que tener moi claro que ofrecedes e cales son as bondades do que ofrecedes e tamén os aspectos a mellorar, porque absolutamente todo ten bondades ou ten fortalezas, como queira de chamar, e tamén ten aspectos a mellorar. Entonces, imos escribilo da mellor maneira posible e, por favor, non improvisedes. A mí me pasa moitísimas veces que vamos a eventos onde as persoas teñen que presentar, moitos eventos tamén do IGAP, onde hai algún emprendedor que conta, ou algún empresario que conta a súa experiencia, conta a que se adica ou a súa marca comercial, que trata, que soluciona, e que moitas veces, como non o preparen antes, se non o preparas, tes tan claro que vas falar de ti, bueno, seguro que xa improvisarei que xa me salerá ben. No, eu creo na improvisación preparada. Eu creo nesa improvisación donde as túas frases, ainda que sexan 1, 2, 3, inclúen palabras clave importantísimos para vender a túa marca, tanto personal como profesional. Co cal, temos que preparar moi bien que satisfacemos, que necesidade, que problema, que interés satisfacemos, porque sempre satisfacemos algunha. E claro, tamén sabemos o que non satisfacemos. De iso non imos falar, nos falamos o que satisfacemos, que iso é importante, ponemos o acento sempre niso. Que máis? A que mercado me dirixo? Tamén é importante saber, eu traballo nun mercado local, e digo xe local, no meu caso eu estou en Lugo, pero eu traballo virtualmente moitísimo, pero nun mercado local, nun mercado galego, nun mercado español, nun mercado España-Portugal, nun mercado europeo, latinoamericano, o que sexa, pero tedes que tener claramente a que mercados dirixides, porque o mellor hai tedes xente que quere contratar os vosos servicios ou comprar os vosos produtos, pero aí non traballades. Co cal, se eu teño claro quen son os meus clientes, eu tamén digo claro na miña presentación, onde traballo para
para que sepan quen pode contar comigo ou quen pode contar cos meus produtos, ¿no? Bueno, ese mercado, que clientes hai aí? Ese mercado, que características teñen? Eso tamén hai que telo claro. Porque é importante saber tamén que características ten o mercado, que características ten o meu cliente, os meus clientes, e o mellor tengo que aunar algo para adaptalo a ese mercado en concreto. Eu teño produtos, pero presente dunha maneira nun mercado, nunha maneira de outro. Por que? Porque valoran aspectos distintos. Entón, tamén, canto mellor, cantos máis datos, canto máis profundo, canto máis intenso, canto máis minucioso sea o coñecemento do que faz, pero ao nivel dun detalle máximo, desa maneira é moito máis fácil, moito máis sinxelo, que a xente entenda perfectamente que lles ofrecedes. E tamén captar clientes, que é o que queremos, non? Queremos captar clientes e tamén que queremos? Queremos tamén fidelizar os clientes que temos. Que outro dato podemos decir? O modelo de negocio. Que modelo de negocio seguimos? A que me refiro con isto? Que eu podo seguir un modelo de negocio de eu vendo de empresa a consumidores, un B2C, eu vendo únicamente para empresas, esas empresas xa teñen os seus consumidores, os seus clientes finais, sería un B2B, eu vendo solo a institucións locais, municipais, autonómicas, nacionais, europeas, o que sexa. Entonces sería un B2G, porque solamente vendo a gobernos. Isto é importante tamén, que a xente que te escoite sabe se o teu cliente final o seu cliente, vale, non solamente para empresas. Entonces, bueno, teño que localizar que empresas venden este produto ou este servicio, ¿no? Entonces, é importante que expliques tamén aí a quen te dirixes e tamén, bueno, por quanto vas a vender? Non exactamente un precio, non? Sino, oye, pois o que vou vender é algo único no mercado, ten un valor xusto para que ofrece. Eu sou máis partidaria dos precios personalizados e en privado, sempre creo eso. E tamén quen o vai comprar, quen é o cliente ideal. Eu xa analicei o meu target, xa sei perfectamente a quen se dedica. Entonces, temos a presentación posterior? Sí, Mariana, sí que os mandan a presentación, sí, aí te das toda a información. E o vídeo penso que tamén, logo os lo conta Andrea, pero penso que tamén. Veña, que estrategia vou seguir? É dicir, como me vou presentar? Pois teño unha páxina web, ou teño redes sociais. A ver, teño redes sociais e está moi ben codigades, pero diga, LinkedIn, Instagram, TikTok, Facebook, X, que teño? Que teño? Entonces, facilitade que a xente vos atope. E se xa decides que tedes X, pois vai directamente aí, que so que te do TikTok, vai directamente a TikTok. E que teño páxina web, genial, porque na páxina web iba a decir que se atopan todos os iconos das redes sociais. Non sempre. Deberían estar os iconos das redes sociais que teñe esa marca, deberían estar na páxina web, además nun sitio moi visible, que sexa moi fácil atopalos. Non hai que baixar a páxina ata baixo de todo para dar con eles. Pero bueno, isto é outra cousa. Entón, onde me podes encontrar? Me podes encontrar na páxina web. Na páxina web tamén tedes, aí se me acaba de ir a pasarela de pago, tamén tedes a tenda virtual. Sí, fantástico. Tamén vendo no Instagram. De maravilla. O ben, que me contacte por privado, e xa falamos a través dun correo electrónico, falamos por WhatsApp, falamos a través dunha videoconferencia. Todo eso é bo que o compartades, que a xente saiba como pode contactar con vos. Eso é fundamental. E tamén é importante, hai que preparar estas mensaxes. Aquí no IGAPE, na Oficina Económica de Galicia, nos asesoramentos que ofrece, preparamos mensaxes personalizados para ese público al que queres dirixirte, exclusivamente para ese público ou para os distintos públicos que tes. É importante tamén facelo. E despois un punto, que é un punto último, vou vendo o reloj porque a min gustame moitísimo cumplir os tempos, así que tamén quero se alguén quere facer algunha pregunta final tamén, algo que tamén podría decir que gusta, podría decir que cada vez se valora máis as relacións que ten o teu proxecto coas ODS, non? Entonces, cando falas o teu proxecto, podes decir que o teu proxecto está alineado cos obxectivos de desarrollo sostible 1, 6, 15 e 17, é dicir, pois que axuda a erradicar un pouco a pobreza, tamén ten que ver con a auga limpa, estou inventando, o 15 era a vida de ecosistemas terrestres e a alianza, é dicir, non soamente mencionar, simplemente tes que demostrar que realmente estás alineado con esos obxectivos, porque son 1, 2, 3, 4 os obxectivos con que se alinee o teu proxecto, non? Pero é importante que ti demostres efectivamente esos obxectivos que mencionas, o número, que tamén sepas a que se corresponde. Entonces, imos ter en conta isto, imos coller aquí tedes os 17 obxectivos, ides mirar o meu produto, o meu servicio, todos seguro que cumplen un ou máis, segurísimo, non? Todo esta presentación, tanto persoal con elevator pitch como comercial, esta presentación de marca, ten que ter en cuenta algo moi importante. Esta presentación pode ser que fagades nun entorno presencial, co cal xa vedes a xente os ve a vos, por favor, mirade a xente, integrade a todo o público que está presente na sala, para que todo o público vexa que te dirixes a eles. Por que? Porque a mirada é unha ferramenta de comunicación poderosísima, co cal
cal míralles. E nun entorno virtual, como estamos agora mesmo, que estamos falando a través dunha pantalla, todas as persoas que estades a outro lado da pantalla vedes que os miro aos ollos, porque o único segredo é que miro a cámara. A cámara son os ollos dos meus interlocutores, que o cal mirando a cámara vou non demostrar. Agora, pois estou mirando os ollos, agora vou mirando a pantalla. Ahora volvo a mirar os ollos, volvo a mirar a pantalla. Que pasa? Que cando falamos temos que mirar a pantalla. Isto é oratoria digital pura dura. Cando falamos temos que mirar a pantalla. Para que? Para que a audiencia vese que nos diriximos a ela. E cando escoitamos temos que mirar a pantalla. Deixamos de mirar a cámara. Miramos a pantalla. Por que? Eu estou escoitando, por que teño que mirar a pantalla se escoito igual? Para ler a mensaxe corporal das persoas que están ao outro lado. Entonces, falo cámara, escoito pantalla. Falo cámara, escoito mirando a pantalla. Esa é a clave tamén para que o voso mensaxe, a vosa presentación, tanto de marca persoal como de marca comercial, chegue e chegue lonxe. Eso é importantísimo. E un último dato tamén moi importante, se en unha presentación presencial podedes gesticular moito máis, non pasa nada. Por que? Porque se os ve de forma completa, un espazo amplo. Cando estamos a través dunha pantalla, moito máis sinxelo, mirade, aquí estou dándome conta de que salgo do marco, aquí xa estou no marco, nunca poño as mans por delante da cara, aquí deixo un espacio, todo isto é aire, favorece tamén el que se te vexa moi ben, entón, moito máis tranquilo, moito máis suave, moito máis tenues os xestos. E, por último, a linguaxe, unha linguaxe clara, unha linguaxe comprensible, unha linguaxe sinxela, é dicir, unha linguaxe que todo o mundo entenda, comprenda, porque ti sabes cal é a audiencia que te dirixes, ti sabes cal é o teu público, ti sabes cal é o teu target, co cal prepara a túa presentación pensando neles. E algún me pode preguntar, Mares, que a miña presentación ten algunha palabra técnica que debo incluíla porque para mí é moi importante a miña proposta de valor, que estou especializado en isto. Fantástico, está especializado niso, fantástico, pero anuncia esas palabras técnicas e a continuación explica en que consiste, que queren decir. E con isto estou segura de que faredes unhas presentacións óptimas, exitosas e excelentes, que é o obxectivo deste webinar. Así que, sen máis, se alguén máis quere preguntar, eu estarei encantada de resolver as vosas dúbidas.